O primeiro equipo da ESE de Chantada regresou aos adestramentos hoxe despois de darlle un triunfo á afección no sábado da Feira do Viño ante o Pastoricense na casa. Foi un 4-1 que convida a recuperar os sorrisos de Juan e Dani nun gran partido que queren reeditar a vindeira fin de semana. Creo que foi unha victoria amplia de marcador e tamén de xogo. Polo menos creo que os aficionados que escolleron o Sangoñedo nunha tarde chuviosa de Feira do Viño e con varios contraindicativos para chegarse ao campo, pois polo menos poderon disfrutar, creo que dun dos nosos partidos máis completos da tempada, a pesar de que empezamos perdendo, nos primeiros minutos dominamos, pero non tivemos acerto, eles nunha acción aislada nun tiro lonxano, pois fixeron o 0-1. Non lle perdemos a cara ao encontro e seguimos facendo o traballo previsto, chegando á área rival hasta que o Brais empatou xusto antes do descanso e hai que reconocer que eso que nos veu ben. Na segunda metade xa saímos moito mellor que eles, tivemos 2 tiros ao pau xa na primeira acción prácticamente, seguimos chegando hasta que, bueno, 2 goles nun espacio breve de tempo de Noé e Xende antes do minuto 15 da segunda metade, pois xa deixaron o partido bastante encarrilado. A partir de aí creo que sí que fomos amplamente superiores e ao final chegou o cuarto gol que pechou un marcador que creo que neste caso foi xusto. Bueno, isto é unha vitamina neste momento para o equipo. Sí, facíanos falta recuperar sensación, resultados, é verdad que últimamente empatábamos fora, ganábamos na casa, sin ser excepcionales tampouco eran malos, pero sí que desde Navidad pois non estábamos tendo esa continuidade no xogo que amosamos antes e, bueno, creo que este partido nos vai vir ben a nivel mental, especialmente tamén porque era un partido que afrontábamos con moitísimas baixas e contratempos, debutou incluso o xuvenil Pablo. E, bueno, esperemos que a nivel particular sirva como un puntiño de inflexión a nivel de xogo que consigamos continuar este domingo. O vindeiro domingo visitan o Bóveda nun novo derbi no sur de Lugo no que queren volver ás vitorias a domicilio. É un campo de dimensións reducidas, teremos que ver como está o terreo de xogo en función do tempo destes días, co cal de novo vai ser unha saída que nos teñamos que adaptar a unhas condicións diferentes ás que temos aquí no Sangoñedo. Bueno, pois unha prova máis por equipo que trataremos de sacar adiante para cortar esa racha de non victorias a domicilio e tratar de volver a semana a casa pois con 3 puntos. A fin de semana foi outro éxito no Sangoñedo, pero desta volta na vertente da solidariedade e cun resultado de gran colaboración na campaña de recollida de alimentos que lanzou o club. Foi unha iniciativa da directiva con outras asociacións que solicitaron a nosa colaboración e, bueno, nese sentido, tanto xogadores como adversadores e o público tratámonos de involucrar e, como creo que levamos facendo este ano e medio de traballo deste grupo de xente NSD, pois tratando de ampliar un poquinho a labor do club non só deportivo, sino tamén o social e, bueno, en este caso foi algo que se nos propuxo a nós e encantados de colaborar, por suposto.